Ola, bos días. Hoxe vou presentar o primeiro capítulo de Contos Inventados, porque son contos que nos escribimos. Neste caso vai ser Victoria a Princesa. Victoria a Princesa. Érase unha vez unha princesa chamada Victoria. Aos seus 3 aniños dixo: "Quero practicar artes marciais". "Iso non é para princesas, as princesas patinan, bailan", contestaron os seus pais. E Victoria baixou a cabeza. Cando tiña 7 anos, como os seus pais non estaban de acordo co que desexaba, ía a unha escola de karate e escondíase. Alí miraba os movementos e copiábaos. Pero un día os nenos da escola descubrirona e avisaron aos seus pais. "Non o fagas máis. Imagínate o que pensarían as demais familias reais", dixeron os seus pais. Victoria non volveu a practicar karate ata que aos seus 11 anos pensou: "Por que non podo practicar karate? Debería de facer o que a min me gusta". Entón foi correndo á escola de karate, pero esta vez non se escondeu. Puxose no medio e fixo un movemento que deixou pasmados a todos, ata os seus pais, que resulta que a seguiran. "Lévalo no sangue", dicían os seus pais. Dende ese día puido practicar karate e foi a mellor karateca do mundo. O máis importante é que foi feliz. Este conto ensina que podemos facer o que nos propoñemos se nos esforzamos e loitamos por iso.